Galicia de semente está ollando o mar, ten vales e montañas e terras para labrar. Ten portos, mariñeiros, cidades e labregos, cargados de traballos, cargados de trafegos. Galicia é unha nai, velliña, soñadora, na voz da gaita rise, na voz da gaita chora. Galicia é o que vemos, a terra, o mar, o vento. Pero hai outra Galicia que vai no sentimento. Galicia somos nós, a xente máis la fala. Se buscas a Galicia, en ti tens que atopala. Thank you.